O Arousa Fútbol 7 atopou en Ribadumia o seu fogar. Este luns presentaron a 29ª edición deste torneo internacional Alivín. A fase previa arranca este xoves santo no campo da Senra. Un espectáculo de 4 días de fútbol ininterrumpidos, máis de 10 horas ao día, máis de 40 horas de fútbol en 4 días. Uns 170 partidos, máis de 1000 xogadores, máis de 150 acreditados como corpo técnico. Nesta fase van participar 65 equipos que pelexarán por un pase para o torneo do mes de maio. Dos 65 que concurren agora, temos probablemente os mellores ou as partes altas da clasificación dos grupos de primeira de toda Galicia, de Asturias, de Cantabria, do norte de Portugal. Favoritos é moi difícil, pero é unha competición moi complexa. A afluencia de público agárdase multitudinaria tendo en conta o volume de equipos que se moviliza e as boas previsións meteorolóxicas, algo que, máis alá da parte deportiva, ten tamén o seu impacto na economía do municipio e da comarca. Son eventos deportivos que precisamente sitúan a Ribadumia máis alá do que pode ser a comarca do Salnés. En materia de turismo, Ribadumia non ten esa capacidade para asumir toda esta xente que pode vir a Ribadumia, pero estamos encantados de poder tamén ofrecer á comarca do Salnés pois todas estas persoas que veñen de fora e que poidan disfrutar primeiro de Ribadumia, por suposto, pero tamén que poidan disfrutar de todo o que pode ter esta comarca. Ademais do Concello de Ribadumia, o Arousa Fútbol 7 conta co apoio da Deputación de Pontevedra e da Xunta de Galicia. A provincia do deporte, polos grandes eventos deportivos que se celebran nela. O que aquí se vai a celebrar é un claro exemplo do posicionamento que nos dá a nivel de provincia, de promover todos os valores que o deporte tratamos de inculcar nas edades máis pequenas, e como provincia, como destino turístico que é as Rías Baixas, é clave. Isto é máis que unha competición, non? Este tipo de torneos pois son unha escola de valores que desde logo compartimos desde a Xunta, non? Como esforzo, como respeto, son valores que se van a transmitir en estos, e a competitividade, por suposto, non? Que se van a compartir neste tipo pois de encontros, non? No acto tamén estivo presente a Federación Galega de Fútbol, que puxo en valor a organización de eventos como este fora do calendario deportivo. Nos momentos no que as competicións federadas se paran, pois torneo como este de Fútbol 7 nos permite continuar co fútbol, non? E nos permite, sobre todo, disfrutar de outro fútbol de outras latitudes, de outros lugares. O primeiro dos encontros terá lugar este xoves ás 10 da mañá, dando paso a un carrusel de partidos ata o vindeiro domingo.